Bo día. Benvidos ao telexornal de cuarto. Hoxe é 28 de febreiro de 2019. Reciclaxe de sexto. A clase de sexto están facendo un proxecto de separación de residuos. Na clase de sexto están facendo un traballo na que separan os plásticos dos restos orgánicos. Colocan uns caldeiros amarelos nas aulas de infantil e primeiro. Despois os sacan na hora do recreo. Os caldeiros están situados ao lado da papeleira negra xunto ao aseo dos nenos. Hai un cartel que explica que nel pódese botar plásticos, bricks e papel de aluminio. Sorprendeulles a cantidade de plásticos que había aos luns. Os alumnos de sexto solicitan a axuda de todo o cole para que o proxecto siga adiante e conseguir un planeta mellor e máis limpo. Nos estivemos na aula de sexto para saber máis sobre isto. Imos facervos unhas preguntas sobre o vosso traballo de reciclar. Como se vos ocorreu a idea de poñer os caldeiros amarelos? A ver, en realidade nós o que facemos non é reciclar, senón que separamos os plásticos do resto de como de residuos, que poderíamos decir. Entón, nós fixemos como unha caixa, como un colector amarelo. Entón, botábamos aí os plásticos da clase. Pero ese traballo non servía para nada, porque despois a da limpieza, aquí no centro non hai contenedores amarelos, entón tiña que tiralo nos contenedores orgánicos. Entón, ocorréusenos a idea de poñer estes caldeiros no patio e antes do recreo ir a buscalos a infantil primeiro e segundo e pois cando o temos cheo o levamos aos contenedores que están na vila de Castelao. Gústavos reciclar? A ver, nós, como ben dixo o meu compañeiro anterior, non reciclamos, separamos os envases e sí, técnicamente sí que nos gusta porque o facemos para non contaminar o aire. Que teñen que ver os plásticos con iso da contaminación do aire? Bueno, pois teñen que ver pola gran emisión de gases tóxicos na atmosfera, porque os plásticos, por exemplo, nunha industria, non? Queiman cousas, algunha cousa pode ser un plástico, e iso vai ao aire. Hai moitos plásticos no caldeiro ao día? Sí, normalmente sempre entre infantil e primeiro e segundo sempre enchemos os dous. E o luns é o día no que máis plástico recollemos. Crees que é suficiente con eso dos caldeiros amarelos no recreo para que deixe de haber tanta contaminación na atmosfera? Non, porque tamén podemos traer recipientes donde traigamos a merenda, por exemplo, o yogur nunha botella reutilizada. Tamén é importante reducir, pero non só no recreo, en todas partes. Pedimos a nosa conexión desde a aula de sexto. Chao!